facedemos os adultos e as adultas con vos? De que falamos con vos? Porque a min dame moita rabia cando escoito eso de que vides máis machistas e eu pregunto, e tú que fixeche para que os que están detrás de ti non viñesen tan machistas? Que parte de responsabilidade é túa? Porque educastes vos solos? Non, non? Esta outra enquisa que me gusta moito, pouco coñecida, pero é unha tamaño de mostra moito máis pequena, vale? Esta é unha enquisa a 33.630 adolescentes españois, pero desde, aí pon 2018, non é desde 2018, é de 2019, vale? Desde 2019, a satisfacción vital da rapazada baixou do 44 ao 29. Satisfacción vital. O benestar emocional do 37 ao 27. A percepción que tedes da comunicación coa vosa familia baixou do 65 ao 59. E a satisfacción coas vosas familias baixou do 61 ao 58. Pero a sensación que tedes de ter o apoio das vosas familias baixou do 70 ao 61. Entón, a mellor temos que deixar de preguntarnos por que vides máis machistas e empezar a preguntarnos que fixemos nós para que viñesedes máis machistas.